Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos activar o corpo, movernos co sentidiño e sentirnos mellor. Comezamos. Benvidos unha mañá máis a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Ben. Con aniñas de comezar, a que sí? Sí. Veña, Sempre. non tardamos máis, imos aló. Hai moita xente que di que non fai exercicio por falta de tempo. Creo que é máis ben por vergoña. A vergoña a que os observen, vergoña no caso de ir ao xinasio a que non sepa utilizar as máquinas ou verse inferior ao resto. Ti non te tens que comparar con ninguén, ti o que tens que facer é facelo o mellor que poidas, o mellor que saibas, que para iso vas a aprender ao xinaxo ou donde queiras ir. E despois dices, pois mira, eu fai un mes non me salía isto, ahora vai me saindo mellor. O que tens que facer é compararte contigo mesma. Seguro que algunha vez facendo algún exercicio se me puxo a cara como un tomate e era de vergoña, o que pasa que, claro, pois como que pasas desapercibido porque facendo cardio e estas cousas non se nota se che dá vergonza ou non. Vergoña, así como tal, non, sí que vas ao mellor un pouco máis tímido cando empezas algo novo, pero despois aí dai a 2-3 días, pois xa pa diante como todo o mundo. Unha vez que se empeza, eu penso que xa non vas poder parar. Isto é como unha droga das boas. Se que hai algunha boa, non? O exercicio é unha das boas. E teñen que ter en conta que todo o mundo comezou algunha vez, por primeira vez, que non todo o mundo ten a mesma experiencia, que é algo que se vai gañando co tempo, e o máis importante é que non se pode deixar de facer algo que nos gusta como o exercicio por vergoña, porque todo o mundo ten dereito a facerlo. Imos cara ao ladiño, cara a outra, acercando a orella ao ombreiro, movimentos curtos do pescozo, arriba e abaixo. Iso é. Pasamos agora os brazos, aí dibuixando círculos cada vez máis amplios. Bueno, Edi, ao mellor esta semana vou a Madrid pasar uns días. Que sitios me recomendas ir ou que me recomendas facer por ali? Pois mira, a zona que máis me gusta de Madrid é o Retiro. Non sei se foches algunha vez. É a mítica, é onde hai así máis natureza. Sí, pero que máis? Que máis? Cambiamos. E xa está. Non, pois despois por Callao, todo por aí. Por Callao? No, a verdade, son un pouco... No, Callao. Callao. Sí, aí o centro de Madrid, se non me equivoco que é. Bueno, que máis sitios me recomendas entón? Pois, a ver, man na cintura, pero que mira, pois... Barrios, barrios no Retiro vai haber un sitio que che vai gustar moito, se vas o fin de semana, que é o Florida Park. E aí fan moitos, os domingos, os días que fun eu, de rumba. Ajá. Tocan ali en directo, e sei que che gusta ti o tema da guitarra e demais, e ese estilo de música, vai che gustar. E depois Madrid, cantidad de sitios que hai. Eu deixo-me levar, tampouco son cambio, tampouco son aí podo facerche guía turístico porque a min lévame todos Onde te lados. leven, onde te leven. Exacto, eu adapto-me a todos os lados. Está ben. E vos fostes por Madrid algunha vez? Sí. Eu non. Moitas, por traballo sobre todo. E, bueno, despois a ver algunha Juntamos obra de pernas. teatro, eso que... Eu iba che dicir o Santiago Bernabéu, pensei que non che gusta o fútbol, así que é o meu sitio favorito. No. Di, Raquel, perdón. No, eu recomendaría ir... Bueno, a min gustame moito ir á Praza Maior, sobre todo os domingos por a mañán, porque se poñen os Cambiamos. pintores ali ao redor das como se chama? Dos soportais. Dos soportais e tal. Algún cuadro trouxen dali tamén. Despois a zona dos Austrias, que é moi bonita, hai cousas moi bonitas para ver ali. Puls nocellos. Que non sei, que Madrid é tan... A ver, no Retiro tes, que seguro xa o sabes, a estatua do Demo, é a única que hai. A estatua do Demo. Demo? Sí. É solo hai esa? Penso que sí. Que máis, Cambiamos. non sei, así diferente. Despois hai terrazas moi chulas para tomar algo nos hotéis, por exemplo, de Gran Vía. As azoteas, todo. As azoteas, sí. Hacia dentro. Pero bueno, eu nese caso teño que dicir unha cosa. Falan de vistas e tal, son vistas a outras azoteas. Home, As vistas claro. como hai aquí, A iso ver. está moi sobrevalorado, pero bueno, é verdade. Matádeme vas se ver. queredes, pero é verdade. Pois na viña viaxe a Madrid, pois non sei, vou visitar a colegas que fixen no Camiño de Santiago, tirándome de pontes por aí,
E, bueno, pois temos algo organizado para o sábado e despois xa o resto dos días pois que me vayan sorprendendo. E, bueno, eu portei un meu graniño de area ou pouco moito que poda coñecer, pero que non sei que en plan quere ir. Entón, hai varias alternativas, porque Madrid ten todas as alternativas que queiras, non? Bueno, se imos seguir a falar agora, imos comezar cos exercicios de quecemento, imos ir cunha marcha, 30 segundiños. E despois, bueno, a zona que me gusta a min moito tamén, que como se chama? A ver, xa me vai salir, Fuencarral. Bueno, pero esa é zona de compras. Onde están os comercios e todo Es eso. que a calle Serrano Fuencarral. esa. No, Serrano é de máis diñeiriño. No, é que O Fuencarral é un pouco máis Pois a mí comedido. esa xa non me gusta, ves? esa calle aí sei que non vou comprar na miña vida. No, Serrano non son de esa zona, pero bueno. 3, 2, Fuencarral está ben. Vale, veña, marcha lateral aí, abrindo e pechando. Mira como se sabía Noemi xa se adiantou, E ti, Estrella, foches algunha vez ali en Madrid? Fun a última vez hai moitos anos que puñeron a exposición de pintura ali no centro galego e non volvín, pois xa debe facer máis de 10 anos. A ti, Noemi? Eu nunca fui. Foi moi mal. Teño pendente ir, pero nunca topo o momento. Temos que ir a Warner cas rapazas. Home. Ves, Bueno, tamén pero quero levar o neno. eu máis o acuático. Porque é certo que... Vale. Veña, agora seguimos aí facendo xiros, xa para Ai. rematar o quecemento. O parque acuático, dis? Sí, porque eu son un pouco cagarricas. Penso Para que perder o medo din que lavapiés está bastante ben. Se che saca o medo, enseguida. que é un barrio chungo ou que? Non sei. Sí, creo que A mí me recomendou o Edi. Sí. No, Edi recomendouche Chueca. Tamén, dixo que estaba bastante tempo por ali, ele tamén. Dos, Que está moi ben, Sí, si non cabe duda. Vale, moi ben. Gústame. A clase de hoxe é de cardio de forza. Para a forza imos empregar a kettlebell e tamén unha esteira. Así que collemos todo e comezamos. Bueno, Anxo, en Madrid sin problema, eu creo. Penso que é unha cidade na que cabe todo o mundo. Entón, Anxo, perfecto. Un máis. Non vai a destacar, quero dicir. É Madrid. Moi ben, unha vez que xa collemos todo, imos comezar. Recordamos, 30 segundos de traballo, de descanso, 2 roldas e imos aló. Imos empezar co primeiro exercicio, que é un poquinho de cardio e saltando a comba, vale? Aí. E despois vai por a latina tamén. Mira, Pois xa vos por aí, contaré. pola latina, fon eu fai un pouquiño a comer o cocido madrileño. E estaba ben bo, Bueno, onde está o cocido gallego? Sí, non, estamos dos moi bons, pero a mí sorprendeme pa ben, o cocido madrileño. A latina é máis alternativa, tes teatros tamén. A que non sei, como me gusta tanto o teatro, Que dis? Que falas que é máis baixo? alternativa a latín. Vale. Moi ben, Me veña. deixes. Collemos a kettlebell. E imos co swing, vale? O kettlebell swing, recordamos, levamos cara atrás e cara adiante. Apreto glúteos. Sempre darías a contar, Sí, non? sí, se estamos contando, Elevamos os brazos hasta a altura dos ombreiros. Despois contemos unha cosa que me pasou a min en Madrid. Apretamos glúteos. A ver que lle pasou a Estrella, Fun eu sola no meu coche. Por suposto, a primeira vez non conocía Madrid de nada. Bueno, das películas. Eu... 3, Cheguei... 2, 1, vale. Síguenos a contar, Estrella? Vimos a explico ahora o exercicio e síguenos a contar aí. A ver a aventura de Estrella no coche. Veña, imos facer zancada cara adiante, alternando unha e outra, vale? Más na cintura e imos aló. Veña. Conta, Estrella. Dixéronme, cando chegues a Porta de Hierro, é unha rotonda e vas á esquerda. Bueno, e ven unha cousa moi grande e dixen, debe ser esta. Puxeme detrás dun autobús, arrancou o autobús, eu fun detrás, e había un paso subterráneo, claro. Paso subterráneo era a entrada á estación de autobuses ao intercambiador de Moncloa. E xa me ves a min, co meu xasito, matrícula... Vale. Matrícula de Lugo, con unha empanada no medio dos autobuses. E dixen eu, se entrei xa saldré. E saliu un autobús, eu detrás. Moi ben. Veña, imos facer agora snatch, ímolo facer co brazo dereito, vale? E despois co esquerdo.
collemos e arriba subo, elevo, vale? Flexión, volvo, flexión, extensión, aí por riba da cabeza. Semiflexionamos as pernas, mantendo sempre o lombo recto. Sin cambiar, Estrella? Sempre ca mesma. Ah, sempre ca mesma. Sí, ti ainda estás detrás do autobús. Eu estaba pensando... Sí, era o que faltaba yo. E levaba patacas, empanadas, só me faltaba galiña. Vale. Moi ben. Martínez Soria. Poñíame nerviosa, pero por outro lado dábame risa porque decía que como ven a Garda Civil a me reviso o coche con empanada, con patacas de Vilalba. Paco Martínez Soria. Paco Martínez Soria en campaña, de verdade. É algo que me podería pasar perfectamente a min, tamén xo digo. E agora o que imos facer é o skipping aí acercando os talóns ao cuiño, vale? Veña, 30 segundiños aí atrás. Activando ben o corpiño. Veña, acercamos talóns os glúteos. E que vos gusta máis, Madrid ou Barcelona? A Barcelona non estive. Son diferentes. Eu creo que viviría... Eu, co tema Gústame do máis mar, Barcelona. co tema do mar, Barcelona. Sí. Pero recoñezo que cada vez gustame máis Madrid, e antes non me gustaba nada. Que remedio che queda? Xa está Que che vaya gustando. Vale. Veña, imos coller agora outra vez a kettlebell. Imos collelo ca man dereita e imos ir cara ao lado esquerdo, vale? Leo acercando ao nocello e arriba. Pois sí, que remedio me queda, pero teño que decir que de primeiras veía aí a cousa complicada E e agora? agora xa llevo collendo gusto. Pero non a Madrid, aos arredores de Madrid. Alcorcón, esas cosas. Aí no centro, demasiada cousa. O tráfico, eso non se acostuma a ninguén na vida, penso eu. Pero Barcelona tamén falan que está a cousa un poquinho mal ali, Sí, sí, sí. 2, 1, vale. Veña. Pois na clase pasou que traballamos todos moi ben, moito, e moi faladores tamén. A clase hoxe foi moi boa. Moi boa. A ver, queixámonos, sí, porque senón non seríamos nós. Pero foi moi boa. Traballar co kettlebell a min sempre me gusta moito. Sí, a verdade é que todo que implique algo distinto gústame. A kettlebell é bastante dinámica. Agora, imos facer bíceps, de acordo? Nesta posición, tal cual estón, cóbados preto das costelas, collo aire, exhalo, flexionando os cóbados, vale? 30 segundiños. Pero Barcelona está mal porque está mal, dis. No, din que é un pouco perigoso certas rúas dali, Ah, que a cousa non está moi ben, pero bueno, xa sabes como son os contos. Bueno, as grandes No, cidades, pode ser. É o que ao teñen, final... claro. Hai zonas, como diste antes, o de Lavapiés, pois tamén non está considerado como unha zona moi tranquila, pero haberá de todo. Vale. Veña. E xa para rematar, quedan os dous exercicios para rematar a primeira rolda. O que imos facer no seguinte, seguimos traballando exercicios de forza, imos combinar dous exercicios. Imos separar os pés un poquinho máis da anchura das cadeiras, puntas separadas mirando cara fora. O que vou facer é agachamento, unha vez que estou aquí, elevo, vale? E subo, sí? Veña, imos aló. E arriba. Un poquinho máis. Vale, moi ben. Ahora sí, deixamos a kettlebell ladiño. Quédanos un exercicio de cardio e acabamos a primeira rolda. Como imos? ben. Ben. Moi ben, veña. Vale, o seguinte exercicio faciliño. Toco abaixo e arriba. Sí, 30 segundos, comezan xa. Levo o cara atrás, lombo recto, miramos sempre a fronte.
3, 2, 1. Vale, moi ben. Mira, eu vou no facer. Que me sae ben a primeira vez, que maravilla. Que me sae a segunda, a terceira. É que perdes moitas experiencias e perdes de vivir moitas cosas polo medo. O medo é unha opción como outra calquera, é facer ou non facer. That's the question. Polo tanto, hai que facelo. Se non sale ben, xa salirá. Primeira rolda fora. Así que quédanos unha. Veña, collemos aire 5 segundiños. Ui, xa nin comezamos. 10. 5. No, xa o que levamos xa esgotado. Veña, imos aló, saltamos aí a corda. Iso moi ben. Movimento aí dos pulsos. Últimos segundos. 3, 2, 1. Vale. Veña, collemos a kettlebell. Tócanos a kettlebell swing. Entre as pernas, pés separados un poquinho máis ancho das cadeiras. Collemos aí e comezamos, veña. Apreto glúteos, envigo cara adentro e levamos aí o haltere ata a altura dos ombreiros. Vale, moi ben. Veña, imos cas zancadas agora. Recordamos, imos cara adiante, vale? O paso facémolo cara adiante. Man na cintura e comezamos aí. Volvo cara atrás e levamos o xeonllo cara ao chan. Alternando unha perna e outra. Vale. Non se busca a perfección, sino funcionar e punto. Quero dicir, ao final o que se fixa nos fallos alleos e todas estas cousas, pois o problema teno el. E comprendo que podamos ter medo ás veces do que podan pensar os demais, pero que eu o que lle ensino ás miñas fillas é que o que opinan os demais é opinión e está demais e importanos pouco, quero dicir. Así que ese mismo consello yo dou ao resto. Ai, como... Liberal. Veña, tócanos o snatch agora co brazo esquerdo, sí? Sí. Recordamos, non alternamos, sempre co mesmo. Veña, imos aló, collemos o brazo esquerdo e arriba. Lombo recto, semiflexiono as pernas. Vale, moi ben. Os sonidiños de Raquel, Veña, agora, tócanos o skipping, de acordo? Tocando talóns atrás nos glúteos. Veña, imos aló. Veña, que estamos xa na metade cara final. Primeira rolda fora, estamos na segunda e xa imos pola metade. No terceiro cuarto. Cando nos demos conta, xa rematamos. 3, 2, 1... Vale. Veña, agora imos facer a flexión lateral coa man esquerda, sí? Sí. Sí, sí. Acercamos cara no cello e... Aí.
ladiño. E tiramos cara ao outro lado. Apreto ben ese embigo cara adentro. Por que vamos tan rápido? Por que vamos tan rápido? Porque cardio é Pregunto Porque imos mal de tempo. Pero podemos deixar algún sin facer, Non se deixa sin facer, non? Non caerás a breva, non? 3, 2, 1, vale. Non deixamos a kettlebell. Sí, non deixamos. Non, porque imos traballar os bíceps. Non deixamos. Vale. Agarra ben, Agarramos aí deste xeito, collemos aire e veña, flexión, extensión de covas, moi ben. Iso é. Aí, mantendo o lombo recto, vale? Un poquinho máis. 3, 2, 1. Vale. Veña, só nos queda un de kettlebell e un de cardio, sí? Minuto de traballo e despois toca descansar. Veña, abrimos pernas, puntas dos pés miran cara fora, facemos agachamento e unha vez aquí subo e arriba, vale? Elevo brazos e arriba, iso é. Ánimo, Mira que está a facer moi ben. E na casa están aí, con nós, acompañándonos cada mañán. Vale. Veña, último, deixamos aí a kettlebell. E último exercicio, recorramos, tocamos no chan e subimos os brazos. Pés separados un poquinho máis da anchura das cadeiras, imos, baixamos e arriba. Últimos 30 segundos de traballo, señores. Veña, a darlo todo, Que ben senta saber que fixemos todo o traballiño. Hai días que non apetece nada, pero a satisfacción ao acabar é boísima. Vale, moi ben. Todo ben? Todo ben. Sí. Vale, moi ben. Gustoume. Fomos bo ritmo, con un bo ritmo. Veña, agora tranquilidade. Estiramos arriba. Imos ir a un ladiño. Vou a manter aí uns segundiños, aguanto. Que exercicio vos gustou máis? Cambiamos. Ai, non sei dicirche agora mesmo. Penso que o agachamento e elevación frontal. Estuvo ben, verdad? Sí. Hacia arriba, collemos aire, soltamos. E o que menos, xuntamos máis a un ladiño. A min cando hai que saltar. Eso, a min eso de O que saltar... supón movimento, non? Oh, Bueno, pero saltos a corda e todo eso xa... no, eso sí. Eso xa temos moi mamado. O skipping. No, skipping non é o que máis me molesta. Oxe estuvo ben. Cambiamos. Oxe estuvo ben. Anxo está calado, pero que a Anxo non lle gustou ningún. No, a mí non teño ningún que sea o meu favorito. Volvemos cara centro, despaciño, imos cara arriba. Ben, imos a agarrar a empeña. Este pones, este sí que xa... Fixámonos nun punto en concreto, Aguante Bueno, a min as zancadas tampouco que me apaixonen, No. Pero son peores as que son aí dinámicas con movimento, con Sí, salto. sí, Esas xa sí. cambiamos. E con peso tamén, con lastre. Pero iso xa pouquinho a pouco. Non teño equilibrio ningún. Jesús. Jesús, Diego. Moi ben, imos xa co último exercicio. Levamos o brazo cara a nós. Cambiamos de brazo. Moi ben.
Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradeceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Así me gusta. Ai, o cardio. Carambas.